Vale, grabando. Benvidos a todos e a todas á sétima foliada da Fonsagrada. É para nos unha honra poder estar con un dos grupos que fomenta o uso do galego na cultura musical dos máis novos, o Grupo Ailá. Somos o alumnado do IES Fonten Albeis, Samuel, Sabela, Martín, Carmen, Manuela, Lucía e Carlos e eu, Paula, e se non vos importa, gustaríanos facervos unha serie de cuestións relacionadas coa vosa carreira e traxectoria musical. Con que tres palabras definiríades o voso grupo? Festa? Veña, outra ti. Recollidas. A outra sería arranxos. Bueno, Hai nas que explicar, ti tes outras, di outras. non teño máis. No, tradición, festa. Sí, festas, recollidas e arranxos, está Sí, ben. arranxos, está ben. Sí, bueno, dixemos 4, pero hacemos trampa. Sabemos que tocasteis en festivais internacionais que son importantes para a música de raíz, como é o Celtic Connections de Glasgow. Como foi para vos esta experiencia? Queres contestar ti ou? Contesta tú. Foi como chovido do ceo porque acabábamos de empezamos na noite de Halloween do 19. Sí, finais de Do Halloween queda un pouco, non? Do Samhain, Do mellor. Samhain. Entón isto era o Celtic Connections era en febreiro e fixeramos eso, un par de actuacións nas crechas. Foi o noso sétimo concerto, literalmente. Sí, E foi algo como increíble. Bueno, cando nos dixeron que nos colleron foi como non nos esperábamos para nada porque foi algo, pois eso, que veo así dixeron, "Oye, imos a Glasgow". E nós, como que imos a Glasgow? Acabábamos de empezar, nadie prácticamente nos coñecía, só, bueno, a mellor na música tradicional en Santiago, bueno, en todo Galicia que conocémonos máis ou menos, pero non éramos, digamos, alguén referente para levar ao Celtic Connections e a verdade foi toda unha experiencia. E resaltar un pouco o respeto co que tratan fora a nosa cultura, que valórase moitísimo, e o ben que o paso, sabes, porque nós íbamos pois a tocar para xente de Escocia, que igual pensábamos que non entenderían tanto a nosa música e tal, e foi como unha sorpresa ver que disfrutaban igual, que todo o mundo trataba con un cariño enorme, con un respeto enorme. E aparte que tiñamos un público sentado, que eso para nós é difícil, non? Porque facemos música para o baile, bueno, foi unha experiencia así, era unha sala moi grande, e debía haber, non sei, 500 personas ou así, estuvo moi guai, a verdade. Credes que cambiou a industria da música galega tradicional nos últimos anos, nos últimos tempos? Pensades que ese cambio foi para mellor? Eu creo que cambiou toda a industria musical, todo colleu máis velocidade, todo é máis efímero, sacas hoxe un tema con un vídeo, inda que non sea moi bo, todo o mundo vai a ver, pero ese vídeo pode durar nas redes pois 4 ou 5 días e despois a xente pois escoitará a túa canción se lle gustou ou empezará a seguirte, digamos que está ahora máis enfocado pois eso, que te sigan en redes e de feito isto temos falado hai pouco que nós pensamos que hai artistas agora mesmo que triunfan precisamente por isto, por las redes, e creo que é unha parte importante ahora da industria, tanto tradicional como bueno, comercial. Sí, todo vai como máis rápido, vamos, non sei, a unha velocidade moito maior, e ás veces tamén é complicado porque a música tradicional, a música que nos facemos é como unha música máis lenta, máis de raíz, máis, non sei como explicalo. Para un público un pouco máis limitado, eu creo tamén, pero eu creo que agora pois está habendo un boom con isto, xa hai desde uns anos que a xente se apunta a clases de gaita, clases de pandereta, cada vez hai máis xente e creo que o confinamento axudou tamén nisto a valorar máis o noso. Que dificultades e alegrías tuvestedes na vosa traxectoria musical? Bueno, alegrías, coñecernos. Sí. Sí, veña. A veces é difícil, pero sí, eu creo que coñecernos e aprender dun gran músico como a Xan Pampín que fai uns arranxos exquisitos para as pezas. Creo que no referente á nosa cultura pois estamos
eu que unha cousa positiva que descubrín é que non está á vista nin un 5% do que hai en todo Galicia. Sí. Positivas e negativas, dir algunha positiva e algunha negativa. Positivo, bueno, coñecernos, poder facer o que facemos, ir por Galicia e por fora de Galicia levando pois a nosa música. E negativas, pois, a ver, non é negativo, pero evidentemente hai un traballo detrás, moitas veces pois as cousas non salen e hai que darlle. Sí, que todo leva o seu traballo, pero bueno, creo que tampouco é negativo, que para conseguir hai que traballar. Se algo, ao mellor algo positivo, algo negativo é eso, que como dicía o teu compañero, que temos que andar así cos tempos, e ao mellor, bueno, que creo que é guai de estar tanto nas redes, ao mellor como estamos xuntos, ao mellor, pois non ensayamos todas as semanas, ensayamos cando hai concerto un par de semanas antes, pero no branxe non ensayamos directamente, porque temos así varios concertos, entonces xa, pero eso, como eso é unha parte que nos costa aínda de publicar, ainda que, joder, somos xente que habitualmente andamos con redes sociales todos os días, pois para o grupo como que nos costa xerar contido, é que nos falta eso, eu creo. Quen son os vosos referentes no tradi galego? Tanxugueiras. É hora de verdad. No, non mintas. No, a ver, a día de hoxe a grupos que están moi top e aí, as Tanxugueiras, a min gusta moito escoitar pues, grupos tipo Boyanca Costova, por exemplo. E dentro do tradi... Tradicionales ou de todo? Claro, é que eu... Abres tradicionales. Vale, bueno, pues entonces xa... Que es tradicional que non? Entramos nunha pregunta complicada. Non entres aí, non entres aí. A ver, non sei, a min gustaba moito... Un grupo que che marcara. Perdón, que pase a ofrecer entrevista. Un grupo que me marcara. Hai un montón de grupos, eu que sei. Banda das Crechas. A Banda das Crechas, Radio Cos, que tamén está moi guai. Que máis? A ver, di ti algún. Eu creo que sí, a nivel cantado e con acompañamento musical, Radio Cos foi das primeiras cousas que escoitei que dixen, isto é a repera. Despois, eu son da Ulla, entonces ali hai un instrumento que se chama a requinta, que ainda pervive, quedan moi poucos requinteiros, tanto dos vellos que tocaban só quedan 2 ou 3, da xente que está tocando novo, bueno, hai agora auxe, como dixen antes, pero nada, non hai moita xente que sepa tocar a requinta porque non ten a mesma digitación con a flauta traveseira, é como a flauta traveseira pero de madeira. Entonces esa música sí que me chama, e podría dicir que un grupo referente no que tengo o placer, no que toco, vamos, e formo parte é a requinta de Xián, e creo que un dos referentes do tradicional galego é Pablo Carpintero, porque, bueno, por todo o que sabe, é porque falar con el sempre é motivo de encherte de sabiduría tradicional. Acordo o Chalcón? Non. Vale. Pois, como credes que pode influir a vosa música na xente nova? Esa pregunta é difícil, Eu espero que inflúa no sentido de que a música tradicional é divertida, é para bailar, podes pasártelo maravillosamente de festa, bailar de todos os xeitos e todas as pezas que tocamos e festexar con este tipo de música. É a parte que se non sabes bailar o solto, sempre podes empezar a practicar, o agarrado, malo será que non o sepas bailar, e por outra parte, se pasounos algunha vez que este pasador que estás tocando, este ritmo que estás tocando sona como ska. Claro, que ao final é o que te move, é como as rumbas que tocamos son como o reggaetón. Entonces, pois ao final a música é música, se a sintes, pois vale disfrutar. A pregunta concreta que dixaches non a contestamos, xa sei. Non estamos contestando concretamente ninguna pregunta, pero... Cal era a pregunta? Como pode influir ou como queremos? Como pode influir a vosa música na xente nova? Que somos influencers, Manuel, espérate. Que complicado. Home, eu espero que de maneira positiva, de maneira que a medida que... Eu creo que o bo do tradicional é que un grupo tira polo outro, entonces cando conoces a un grupo tradicional, como pode ser ahora mesmo no panorama que estou botando en Xugueiras, empezaste a escoitar outro grupo, eu creo que lle pasou a moitísima xente que vean que eran amigos meus e ao mellor non tiñen nin idea tradicional e dime, escoitei a tal paisano, eu levo escoitando ese tipo de 10 anos, e ele é a primeira vez que descubre, entonces, bueno, eu creo que a xente nova está tendo un descubrimento con eso. Como valorades foliadas como a da Fonsagrada?
Home, agora mesmo é referente, non? Nos A nivel a nivel galego. personal. E non é porque esteamos nós aquí, vamos. A nivel personal xa viñéramos, máis No, sí, viñéramos. no, eu é a terceira vez que veño. Eu a segunda. Xa teño vido tamén a festa do Botelo, temos armado por aí foliada, é que a Fonsagrada é unha zona moi rica, como dixen antes, é como a Ulla, é unha zona moi rica nun patrimonio tradicional, musical e de baile que non hai en ningún sitio máis de Galicia. Entonces eso, pois, ao final é moi bonito, é que se xere unha festa, unha foliada alrededor deso, que hai baile, que hai música, que hai artesáns, pois é moi bonito e ojalá por moitos anos máis. Bueno, pois con isto rematamos a entrevista. Foi un placer para min e para os meus compañeiros compartir este anaco de tempo e coñecer máis datos sobre vos e o vosso grupo, e agradecemos vos tamén o vosso tempo e sinceridade. Ademais, queremos darlle as grazas ao Museo da Fonsagrada que nos abriu as súas portas, a organización da Foliada da Fonsagrada que está facendo estes vídeos e ao profesorado que nos apoiou nesta actividade e fixo posible o encontro. Como anfitrións, desexámosvos que pasedes unha gran noite na foliada e, antes de marchar, queremos darvos este pequeno agasallo. Moitas grazas. Grazas. Ai, que ten o logo. Bueno, moitas gracias a vos. E que viva a foliada da Fonsagrada por moitos anos máis. Que viva, que viva.